Noia abre este domingo 11 de xaneiro o calendario das probas da Copa Galicia de 3 horas de resistencia BTT. Organizada polo Club Peña Ciclista Toxo e a Federación Galega de Ciclismo, a competición disputarase nun circuito habilitado para a ocasión no polígono de Auga Levada e contará coa participación de preto de 200 corredores, sumando todas as categorías, dende cadetes a Máster 60, incluindo a modalidade de parellas masculinas, femininas e mixtas. As 3 horas BTT consta dun circuito de 5 km 400 aproximadamente, con un desnivel de 170 metros de acumulado. O gañador ou a gañadora serán os que completen o máximo de voltas posibles dentro desas 3 horas. Contamos con categorías desde cadetes hasta Máster 60, tanto masculino e feminino. E aparte tamén hai a modalidade de parexas, tanto homes, mulleres e mixtas. Dende o Concello, que colabora na organización da proba, destacaron a importancia da mesma, situando a Noia no epicentro do ciclismo galego. Quero agradecer, como non pode ser de outro xeito, a Club Peña Ciclista Toxo, porque son os organizadores do evento, os que nos van a dar a oportunidade de vivir esta experiencia, pois que vai a ser especial, e agradecer tamén a colaboración da Federación Galega de Ciclismo, así como de todas as entidades e as empresas, sin as cales non sería posible levar a cabo esta actividade.